Renfe acabou onte coa desesperación de moitos viaxeiros ao poñer en venda a oferta de alta velocidade ata o 30 de setembro. Anunciou tamén novos trens, máis frecuencias e reducción de tempos nas viaxes. A máis beneficiada destas medidas, a cidade de Vigo, a esquecido unha vez máis, Lugo. Que a única referencia que fan dende Renfe cara a Lugo fai referencia a ese Alvia que se mantén, que sae ás 11:20 da mañá que chega a Madrid ás 4:07 minutos. Novidades, sí, van ter máis conexións, tanto dende Vigo, dende Coruña con Madrid, e chama a atención o feito de que vayan ter tamén a primeira hora. Ás 6 da mañá sairá xa dende Vigo un tren que chegará a Madrid antes das 10 da mañá e de Coruña sairá ás 5:15 da mañá que chegará tamén antes das 9 da mañá a capital de España. E novidades importantes para todas aquelas persoas que non podían planificar viaxes e enlaces nos próximos meses porque non saían á venta aínda eses billetes. Ben, a novidade é que xa se poden coller billetes a partir do 9 de xuño, entre o 9 de xuño e o 30 de setembro, que vai permitir que moitas persoas poidan planificar xa concretar esas viaxes ao longo de todos estes próximos meses e con especial atención para os meses xa de verán.